Bueno, bienvenidos a todos a esta sesión plenaria extraordinaria del Ayuntamiento de Irixo, que ha sido legalmente convocada en cumplimiento con lo establecido en el artículo 197 de la Ley Orgánica 5/1985 de 19 de junio del régimen electoral general, con el único punto en el orden del día que consiste en la realización del debate y votación de la moción de censura contra la actual alcaldesa del Ayuntamiento de Irixo. El artículo 197, que regula esta moción de censura, especifica que debe ser propuesta al menos por la mayoría absoluta del número legal de los miembros de la corporación y habrá de incluir un candidato a la alcaldía. El pleno será presidido por una mesa de edad integrada por los concejales de mayor y menor edad, que serán los presidentes, excluido el alcalde y al candidato a la alcaldía, y actuando como secretario el de la corporación. La mesa se limitará a dar lectura a la moción de censura, constatando para poder seguir con su tramitación en ese mismo momento que se mantienen los requisitos establecidos. A continuación, la mesa de edad quedaría integrada como presidente por José Manuel Nogueira Taboada, concejal electo de mayor edad, y como vocal Tamara Cibeira Pérez, concejala electo de menor edad. Por parte de la mesa de edad, a continuación se procederá a dar lectura a la moción de censura que ha sido presentada por María Dolores Fariñas Ferreiro, del grupo del PSOE de Galicia, Rosa María Dalama Lousada, PSOE de Galicia, Manuel Cerdeira Lorenzo, Partido Popular, María José Villanueva de Juane, Partido Popular, José Luis Alentrigas, Partido Popular, y José Manuel Nogueira Taboada, Partido Popular. A continuación, Buenos días, vamos entonces a dar lectura ao escrito da moción de censura. Moción de censura para a destitución da actual alcaldesa do Concello de Oirixo, dona Susana María Iglesias Nogueira. En Oirixo, a 26 de decembro de 2024. María Dolores Fariñas Ferreiro, con DNI 767-160-24F, Manuel Cerdeira Lorenzo, con DNI 767-270-17Y, María José Villanueva de Juane, con DNI 444-590-88L, José Luis... Los DNIs no los leas. No lo leo, no se pueden leer, vale. José Luis Alentrigas y José Manuel Nogueira Taboada. Todos eles elas concelleiros abaixo coasinantes en base ao disposto no artigo 197, moción de censura do alcalde, Lei Orgánica 5/1985 do 19 de xuño del régimen electoral general e ademais normativa de aplicación. Comparecen e como mellor proceda en direito din: primeiro, que mediante o presente escrito presentan para a súa tramitación moción de censura para a destitución da actual alcaldesa do Concello de Oirixo, doña Susana María Iglesias Nogueira. Segundo, propoñen como candidata a doña Rosa María Dalama Lousado. Terceiro, que a candidata proposta, doña Rosa María Dalama Lousado, acepta expresamente a súa candidatura na presente moción de censura, asinando o presente documento como vontade inequívoca da súa aceptación. Cuarto, que a presente moción de censura ven asinada por 5 concelleiros concelleiras da Corporación Municipal deste Concello, que representan a maioría absoluta do número legal de membros da referida corporación, non tendo formado parte ningún concelleiro ou concelleira firmante do grupo político da alcaldesa, o cal se censura ca presente moción. Quinto, que a sinatura dos ou das concelleiras propoñentes da moción de censura foi debidamente autenticada polo secretario desta corporación municipal. Sexto, que se acompaña a diligencia acreditativa do secretario desta corporación que acredita que cumpre cos requisitos exixidos pola lei para a súa tramitación. A presente moción de censura se fundamenta na seguinte exposición de motivos. Primeiro, que debido a un acordo de goberno presentouse o pasado 11 de agosto de 2023 unha moción de censura pola que foi investida a actual alcaldesa con 5 votos dos 9 que forman a Corporación Municipal do Irixo. Segundo, que a alcaldesa en todo este tempo non foi capaz de convocar a Xunta de Goberno local, a pesar de ter dito nun pleno que si se reunira, mentindo nun pleno e ao verse descoberta rectificando noutro pleno posterior. Terceiro,
que pasados uns meses a alcaldesa non foi capaz de aprobar o orzamento do Concello. O seu concelleiro e número 2 da súa propia lista desmárcase públicamente da alcaldesa por non ter consensuado con el os orzamentos e pola súa forma ditatorial de exercer o cargo de alcaldesa. Cuarto, que a alcaldesa convoca plenos cunha orden do día que non acorda nin consensúa co resto dos concelleiros, nin do seu fallido goberno, nin da oposición. A pesar de estar en unha situación de clara minoría, con 2 concelleiros de 9, non sendo quen de aprobar a maioría das súas propostas levadas ao pleno, nin de aprobar os orzamentos, lonxe de falar e negociar co resto dos concelleiros e concelleiras da corporación, a alcaldesa preferiu ir aos plenos a faltar ao respeto ás concelleiros e concelleiras da oposición con cuestións persoais que non deberían formar parte da vida política dun concello. Estrano xeito de pretender aprobar os orzamentos. Quinto, que a alcaldesa actualmente ten retiradas as competencias e o soldo polo pleno, unha clara mostra de falta de capacidade de gobernar e liderar un concello o que non respecta o igual co resto da corporación, que dende un primeiro momento confundiu mandar con gobernar e actuou cunha sobrada prepotencia e falla de humildade e de respeto fronte ao resto de concelleiros da corporación. Sexto, que a alcaldesa prioriza o seu interese persoal de manterse na alcaldía fronte ao interese xeral de darlle a este concello unha estabilidade e uns presupostos. É unha máxima desta alcaldesa dicir e facer o que faga falta con tal de manterse na alcaldía. Unha persoa non conciliadora nin humilde que achegue paz e estabilidade á veciñanza do Irixo. Séptimo, que o pasado mes de novembro dimite o tenente de alcalde como concelleiro da corporación, despois de ter dito públicamente a alcaldesa que ella lle tiña feito unha chantaxe, que este lle tiña feito unha chantaxe, ao negociar con outro concelleiro para aprobar os orzamentos do Concello. É evidente que a alcaldesa non quere aprobar os orzamentos. Estamos ante unha persona que pensa que toda a culpa é dos demais. A súa propia falta de humildade e incapacidade para traballar en equipo, negociar e gobernar con todos e para todos, leva a privar a veciñanza do Irixo de proxectos que, debido a esta situación, non se poden acometer. Non se pode tapar a incapacidade propia dicindo públicamente que a culpa é de que no Irixo hai moito machismo. Octavo, que o actual grupo de goberno está formado por 2 concelleiras dun pleno de 9. A alcaldesa non negocia nin fala con ninguén que non se someta á súa vontade, atopándose nunha situación que só busca o interés persoal e a supervivencia como alcaldesa fronte ao interese xeral do Concello. Recordar que en todo este tempo non foi capaz de reunir a Xunta de Goberno local, nin de aprobar os orzamentos do Concello, a pesar de leválos 2 veces ao pleno porque non ten a humildade e a capacidade necesaria para falar co resto dos concelleiros e concelleiras que son tamén os seus veciños e veciñas. Noveno, que a actual situación é o resultado da nefasta capacidade de gobernar da actual alcaldesa, pretendendo só mandar frente a gobernar. Non fala cos concelleiros da corporación, prefire o insulto a falar e negociar para chegar a acordos polo ben do Concello. Décimo, que a veciñanza do Irixo non se merece unha alcaldesa sen goberno municipal, unha alcaldesa que minte, insulta e confronta cos veciños, e que tivo unha oportunidade de gobernar e traballar sincera e humildemente pola veciñanza do Irixo e preferiu a confrontación ao cogoberno, un insulto ao entendemento, por demais concelleiros e concelleiras. En definitiva, unha situación inaudita na historia democrática do noso Concello e que a veciñanza non se merece. Por todo o anterior e moito máis que non se pode resumir na presente moción, as concelleiros, concelleiras, asinantes solicitamos que se teña por presentada esta moción de censura para a destitución da actual alcaldesa do Concello de Irixo, dona Susana María Iglesias Nogueira, propoñendo como candidata a nova alcaldesa a dona Rosa María da Lama Lousado, quen acepta expresamente a súa candidatura na presente moción de censura, firmando o presente documento como vontade inequívoca da súa aceptación. Segundo, que por parte do secretario da Corporación Municipal se comprobe que a presente moción de censura cumpre cos requisitos legais exixidos e, en consecuencia, se estenda neste acto a correspondente dilixencia acreditativa. Terceiro, que por parte do secretario da Corporación Municipal se acorde iniciar os trámites para a convocatoria do pleno extraordinario correspondente de acordo ca legislación vixente invocada no encabezado do presente escrito. Siguen as firmas e o escrito foi dirixido ao secretario da Corporación Municipal do Concello de Irixo. Bueno,
Entón, agora, seguidamente, pasamos aos turnos de palabra e seguindo o protocolo indicado polo secretario. En primeiro lugar, se desexa falar, sería o candidato a alcaldía que fale, se quere falar ahora. Vale, perfecto. Seguidamente, entonces, a alcaldesa Susana Iglesias, se quere falar, pois toma a palabra. Bueno, é un pouquiño largo, pidovos un pouquiño de paciencia porque cando foi a investidura non dixen nada, pero bueno, agora xa con este tempo pasado sabemos algunhas cousas máis que podemos comentar. Bos días a todas e todos. Tamara, Adrián, Sara, Miguel, Gloria, Toño, Dolores, Cristina son os meus compañeiros, leais, fiéis, con criterio propio e moita dignidade. Un grupo de xente espectacular, os mellores, o meu pilar para estar aquí. Unha honra e un orgullo encabezar esta lista de Xuntos polo Irixo. Volveremos con máis forza, máis sabiduría e máis intelixencia, porque un traidor como a Juan Manuel Villanueva de Cabo, que falta hoxe, xunto con 4 investigados por un delito de prevaricación, Manuel Cerdeira Lorenzo, María José Villanueva de Juane, José Luis Alén Trigás, José Manuel Nogueira Taboada, 2 tránsfugas, Rosa María da Lama Lousado e María Dolores Fariñas Ferreiro, non nos van a dar clases de como ser boas persoas. Dito isto, e analizando a moción de censura que aquí nos trae, vemos un texto que reflexa as declaracións feitas na radio, a maioría ataques persoais, tanto por Iago Fariñas, o cal formaba parte do grupo de goberno e decidiu, xunto con Rosa María, romper o acordo que tiñamos, aquí está, o acordo que tiñamos firmado do PSOE e do Irixo con Xuntos, xa di moito desta xente a palabra que teñen. E por Manuel Cerdeira Lorenzo, os resentidos. Se me permiten, vou facer un resumo do que nos trouxo aquí a Xuntos polo Irixo. E para iso, que mellor mostra que ler a reflexión do 26 de maio do 2023, 2 días antes das eleccións, feita pola promotora desta moción de censura, María Dolores Fariñas Ferreiro, número 3 da lista da candidatura do Partido Socialista de Irixo, desaparecido en combate, por certo. Grazas ás intelixentes actuacións e xestións do seu líder, que xa non o é, Iago Fariñas Baliña. Paso a ler. A reflexión da número 3 que promove a moción de censura. Está a punto de acabar a campaña electoral onde recorremos cada recuncho deste noso concello, o Irixo. Vimos as necesidades dos nosos veciños e veciñas e a todas elas intentaremos darlle solucións. Entramos de cheo nese día de reflexión, no que reflexionar é considerar un asunto con atención, comprendelo, formarse unha opinión e tomar unha decisión. Nestes 15 días vimos a deixadez de un alcalde, Manuel Cerdeira Lorenzo, polo seu concello, onde o único que fixo durante estes 4 anos foi quentar a silla que lle deixaron en herencia. Eso sí, estas últimas semanas encheu os nosos povos de camiños de gravilla, tamén vimos que encher algunhas casas baleiras de xente que como de fantasmas se trataran ninguén viu. Serán solo para votar. Tamén vimos como deixou de lado os veciños e veciñas do Irixo, incluso os do seu mesmo color político. Haberá que saber se por negocio ou se por interés particular. Vimos como a veciñanza se queixaba de como o señor alcalde non os atende, porque pouco ou nada para no concello, que era onde debería estar, porque por eso cobra e non pouco. Ante isto e moitas cousas máis, os veciños e veciñas do Irixo deberían reflexionar e tomar a mellor decisión para eles o día 28 de maio. Non sei se a xente do Irixo dudará entre votar a unha ou a outro, pero, dende logo, despois do visto nestes 4 anos, os veciños e veciñas do Irixo deberían de saber a quen non votar. Que vos parece? Creo que do dito aquí na reflexión ao feito que estamos vivindo no día de hoxe, hai unha contradición moi grande. Ou que hai, aparte de quererme votar a min, claro. Algo se nos perde, veciños, pero xa o iremos comprobando. Xuntos polo Irixo naceu coa ilusión de facer todo o contrario ao que fai esta xente que hoxe vota isto. A min como veciña non me representan, evidentemente. Recordade, veciños e veciñas, que na vosa man está sacalos daqui. E con esa ilusión e con moito traballo, vouvos a contar moitas das cousas que fixemos, que iso é o que realmente interesa no Irixo. Os ataques persoais deixámoslos a eles, nós non facemos caso.
Quero, antes de nada, resaltar o gran traballo de Tamara Cibeira, a miña compañeira incondicional, extraordinaria, única. Sen ela isto, ao igual que o resto dos meus compañeiros, non sería posible. Nun ano e 4 meses paso a lervos, que é o que lle interesa aquí á xente, non todo o que se está vivindo aquí, o que fixemos. Pódeseme esquecer algunha cousa, pero, bueno, creo que é un resumo bastante importante das actividades, e digo, nun ano e 4 meses. 25 actividades lúdicas e culturais, 12 talleres de promoción da saúde e prevención de enfermidades. Proxecto Enrédate para frear a soidade non desexada. Temos un convenio ca Cruz Vermella para todas estas cousas. Actividades para maiores, excursións, actividades de conciliación familiar. Temos a educadora social 3 días por semana, moi importante. Formación para as auxiliares e axuda para mellorar as súas condicións de traballo e, como consecuencia, a dos usuarios. Desbroces e limpeza. De feito, en Parada, tiñano que haber feito hai moitísimos anos e tuvemos que vir nós para que se realizara. Primeira festa gastronómica, primeira andaina cultural Camiño de Nós, posta en marcha do Servizo de Protección Civil, reapertura do pabillón, o equipo de fútbol sala de nenos e de rapazas, que enchen o pabillón desde hai moitos anos que non se vía tanta xente no Irixo. Arranxo da escola de Dadín, arranxo da escola de Faveiros, arranxo do parque infantil Colexio, arranxo Casa da Estación. Conseguimos cerca de 100.000 euros da Deputación de Ourense que nos aportou nas visitas feitas, cos cales fixemos o acceso ao Probo de Ribela, importantísimo, é unha obra que nos representa a Xuntos polo Irixo. Conseguimos que a ambulancia e outros servicios cheguen ao fondo do pobo e así facilitarlle aos veciños a vida diaria. Compra da Casa do Zapateiro e parcelas anexas. Inclúe a compra, o hórreo da Eira da Ponte e un monte que hai detrás do pabillón, ideal para facer un aparcamento. Con eses cartos conseguimos acondicionar a aula da banda de gaitas. Era unha pena como estaba. E, ademais, 12.000 euros para axudar aos veciños das Farrapa a arranxar a capela de San Roque, compromiso verbal do señor Manuel Cerdeira que nunca chegou a executar. Aportou o Concello 25.000 euros que tiña comprometidos o anterior alcalde cos veciños da parroquia de Espiñeira para arranxar a igrexa. 115.000 euros pagados debido a unha subvención que non servía para nada e a cal nos trouxo grandes problemas, sobre todo para a economía do Concello. Pagamos facturas pendentes a proveedores. Esta xente non pagaba. Pagamos os plenos aos concelleiros todos. Levaban anos sen cobrar. 2 obradoiros de emprego que fixeron un gran traballo e que sigue 9 meses máis. Cousas que xa están en marcha e que non nos dou tempo a facer, pero quero que queden reflexadas en acta porque esta xente non é de fiar e igual lle dan para atrás. Completar o Camiño de Rivas. Arranxo o Camiño de Surribar, San Cosme. Como iba un veciño comigo na lista, non lle fixeron, estaba previsto para decembro do ano pasado, pero como ese veciño iba na miña lista, suspenderon eses traballos. Todo hai que dicilo. Arranxo o Camiño do Barrocal, para que poda subir unha ambulancia. Vive unha persoa sola en cada casa dese pobo. Son maiores, están enfermos e é unha prioridade. Arranxo o Casar de Reádegos. Arranxo o Camiño de Frixe. Saneamento e formigonado de Cangues. Captación auga Lousado, limpezas en Casar de Cangues, Xirei a Saavedra, arranxo entrada a centro de saúde, tellar a fonte de Marnotes, acabar de arranxar o local da banda de gaitas, acondicionamento do pabillón, arranxo interior da escola de Faveiros e poñer ventanas, cuberta para detrás do pabillón, para guardar maquinaria, coches, ferramentas, así non quedan ao aire libre na praza do Concello. Enviado á Consellería de Cultura da Xunta de Galicia o proxecto da biblioteca na Casa do Zapateiro, esta que temos aquí ao lado do Concello. E queda xa preparada para rematar unha festa para os nenos que o merecen todo, no Entroido. As contas do Concello xa me gustaría atopalas como as deixamos hoxe, pero deso se trataba, de mellorar, e penso que fixemos todo o que puidemos. Vou acabar como empecé, dando as grazas a todas e a todos os meus veciños. Sigo aquí para vós, e fago o mesmo xuramento. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Oirixo, con lealdade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado, o Estatuto de Autonomía e as leis. E que viva o Irixo! Creo que vostede, Susana, ten unha percepción da realidade un pouco difusa. Os veciños do Irixo non a elixiron como alcaldesa.
senón que nesas eleccións municipais lle dixeron que se entendesen e gobernasen en coalición. A que asentou na alcaldía non foron os veciños, foi, que non se olvide, o PSOE. Un PSOE que desde o minuto 1 nunca respetou. Gobernar en coalición non é decidir uns polos outros. Gobernar en coalición é sentarse, negociar e tomar decisións conxuntas, cousa que con vostede foi imposible en casi ano e medio. A pesar de iso, o PSOE, Iago e Rosa apoiaron os orzamentos e votaron a favor 2 veces, uns orzamentos que vostede nin consensuou cos seus. Os plenos do Concello son para aprobar cousas en beneficio dos veciños, sacar proxectos adiante, entre eles o orzamento municipal. Non son para axustar contas personais con ninguén e convertilos nun espectáculo circense. Por outro lado, eu, como muller, tomo as miñas decisións, nin as toma Iago Fariñas, nin as vai tomar Lito Cerdeira. E cando un toma as súas decisións, tamén acepta, para ben ou para mal, as súas consecuencias. E o tempo e os veciños me dirán se esta foi a correcta. Por último, para Dolores Fariñas, as ideas son hoxe as mesmas que tiña onte. E seguirei criticando todo aquelo co que non este de acordo hoxe, da mesma forma que o facía onte. Pero o que nos distingue de vostede, Susana Iglesias, é que a pesar das nosas diferencias políticas, a pesar das nosas diferencias políticas e incluso persoais que poida ter co resto dos concelleiros, somos capaces de sentarnos e chegar a acordos polo ben dos veciños e por o conxunto do Irixo, cousa que con vostede, a pesar de ter un obxectivo común, non foi posible. Porque vostede prefería a confrontación, o ataque e a manipulación antes co consenso e a negociación. Unha vez sentada na alcaldía, pouco ou nada lle importou o pacto de cogoberno ou os seus compañeiros, incluso os do seu propio partido. E por iso dixo o que fixera falta, pero non olvide que sempre detrás da mentira ven a verdade, porque presumir do traballo e das ideas dos demais non é o mismo que ter ideas e leválas a cabo con proxectos. Aínda así, como ben decía vostede, tantas veces tuveron que escoitar os meus compañeiros, a alcaldesa son eu, a que firmo son eu e a que mando son eu. Confundiu vostede co gobernar ou gobernar con mandar. Vostede, Susana, unha cousa vende e outra cousa é. E como nos partidos de fútbol, ás veces gánase, outras veces pérdese e con sorte empátase. Pero cando non se xoga limpo, tarxeta vermella e expulsión. Sí. Votos a favor da moción de censura. Sí. Votos en contra? 2. Abstencións? 0. A vista do resultado da votación, prospera a moción de censura contra a alcaldesa Susana María Iglesias Nogueira de Xuntos polo Irixo. Por 6 votos que constituyen a maioría absoluta do número de cada membro da corporación, por tanto queda proclamado a alcaldesa a candidata Rosa María da Lava Lousada. Seguidamente pasamos a toma de posesión. A continuación, baixo fórmula que establece o Real Decreto 707/1979 do 5 de abril, a seguinte pregunta: xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcaldesa con lealdade ao rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado, o Estatuto de Autonomía e as leis? Sí, xuro. Xa está. Ahora quería dedicar unhas palabriñas a todos. Bos días a todos e gracias por estar aquí. Estas primeiras palabras son de agradecemento. Gracias a todos os concelleiros que me deron no día de hoxe a súa confianza para ser alcaldesa do Irixo. Gracias a toda a veciñanza que me ten apoiado e animado todo este tempo na miña labor de concelleira, especialmente nestes días ante esta nova etapa que hoxe comeza. Comprométome
a traballar por este Concello e todos os seus veciños coa máxima dedicación posible e poñer todo da miña parte para chegar a acordos que fagan prosperar o noso Concello en beneficio de todos. Moitas gracias a todos os aquí asistentes. Quedo a vosa disposición.